O bo tempo que acompañou durante todo o día favoreceu a afluencia de xente que dende primeira hora da mañá acudiu ao recinto de San Lázaro para disfrutar da tradicional feira cabalar de San Marcos. Tuvemos un tempo moi bo que non esperábamos, é moi ben, e agora estamos vendo os cabaliños e nada máis, a pasar por aquí o rato. A festa tamén, pero os cabalos tamén, eu tuve un cabalo casi sempre, agora non teño, que vou un pouco maior e non podo montar moito. Sí. Isto gustanos porque normalmente é o noso, non? Somos da aldea, gustanos isto. Levamos 40 anos fora de aquí, acabamos de vir hai 3 días, entonces pues vimos a renovar, a ver pues o que hai 40 anos que era no outro lado e moi ben, moi a gusto. Ademais, os concursos nas distintas categorías, exhibicións de doma e carreiras de cabalos, os asistentes tiveron ocasión de visitar a exposición de maquinaria agrícola e pasar unha xornada festiva. Moi ben, a verdade que para min é o día máis bonito de todas as festas. Bueno, ves así unha mezcla de xente xoven, cos abuelos, as pulperías cheas, o ambiente dos cabalos, teñemos máis de 100 cabalos en concurso, un lunes. Iso quere dicir que está facendo moi ben tanto a organización como o confiar en que o propio día sempre vai a ser respetado, sempre en San Marcos, e bueno, xa vedes o ambiente que hai, encantado. A feira cabalar puxo o mellor broche a unha fin de semana de celebracións na que a música foi a principal protagonista, con grupos como De Vacas, Doutor Queen e a Orquestra París de Noia, que na noite do domingo congregou a multitude de asistentes na Alameda Noiesa. O venres como sábado pola noite, como onte mesmo ca actuación da París na Alameda e o concerto de Mr. Queen na Praza do Tapal, pois supuxeron un revulsivo, unha gran participación do público, e o que se busca, a parte do aspecto lúdico e de que a xente disfrute, búscase tamén pois que teña unha repercusión económica importante na vila, e con ese ánimo se fai o esforzo e o investimento desde o Concello.